Hola, boas tardes. Antes de dar inicio ao pleno ordinario do mes de febreiro, proporía aos membros da corporación que agardemos un minuto de silencio polos náufragos do Villa de Pitanxo. Os parece? Moi ben, pois nós como pobo mariñeiro que somos sentimos a súa dor como propia, a das súas familias e nos solidarizamos con eles. Agardamos que siga esa búsqueda deses desaparecidos e pedimos para que teñan consolos as familias. Tampouco podo deixar de mencionar a situación que vivimos hoxe co inicio dunha guerra na fronteira xa con Europa, que non sei que pronóstico vai a ter eso, pero a verdad é que ten bastante mala pinta e agora que parecía que podíamos ir saindo da situación que levamos 2 anos vivindo, pois a expectativa que temos por diante é complicada. Moi ben, pois entonces vamos a empezar xa ca orden do día. Tamén comentarvos que temos buena programación de Entroido, que está por aí algún cartel publicado, e a programación do 8 de marzo. En relación co 8 de marzo, pois temos convocada unha concentración para o día 8, ás 12 da mañán, aquí no Curro da Praza, que por suposto estades todos convidados, e unha andaina tamén o día 6, na que iremos hasta Esteiro, os que cheguemos, porque os que non temos moito entrenamento, non sei se chegaremos hasta Esteiro. Non sei se queda ainda algunha plaza, creo que xa están prácticamente todas cubertas, pero bueno, non creo que haga problema se algún de vos se quere anotar. Ben, empezamos coa orde do día. Traemos a aprobación da acta número 1 da sesión de pleno ordinario de 27 de xaneiro de 2021. Algúna cuestión sobre a acta? Pasamos entonces a votar a acta. Votos a favor? Moi ben, pois queda aprobada a acta por unanimidade. Como punto número 2, traemos a incorporación ao inventario de bens municipais do Concello de Muros da finca situada na Rúa do Cabo, en Muros. A proposta ven informada favorablemente pola Comisión. Tratamos de ir actualizando o inventario municipal, incorporando os bens públicos que imos detectando que non figuran. Neste caso, pois, a nota simple acredita a titularidade pública do ben que se propón a incorporación e hai que proceder a cambiar a titularidade catastral da parcela. O acordo é, por tanto, primeiro proceder á incorporación da finca ao inventario de bens de titularidade municipal, finca número 12895, situada na Rúa do Cabo en Muros, ca descripción que tedes na documentación, e facultar a alcaldesa para que as actuacións de trámite sexan precisas para a mellor execución do acordado. Intervencións, señora González. Xa dixemos na comisión informativa que nos parecía moi ben, que además que é necesario que o Concello de Muros cada día vai mellorando esa relación de bens para tanto a nivel municipal como para que todos os veciños saibamos e o día que necesitemos ter unha relación actualizada dos bens municipais. Moi ben, señora Martínez. Nada, que é un trámite necesario, que hai que facelo e xa está. Moi ben, señora Alfonso. Eu nada que comentar, pareceme ben. Señor Quintela, señora Sambade. No. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor?
Pois queda aprobada por unanimidade. Como número 3, traemos tamén a incorporación ao inventario de bens municipais do Concello de Muros da finca situada no campo de San Roque, en Louro, unha proposta que tamén ven informada favorablemente pola Comisión. Neste caso, a determinación como público deriva dun procedimento xudicial e a parcela xa figura no catastro a nome do Concello. O acordo sería proceder á incorporación da finca ao inventario de bens de titularidade municipal da parcela situada no campo de San Roque e, igualmente, proceder a inmatricular o ben no registro da propiedade, en este caso, que este non está, e facultar a alcaldesa para cantas actuacións de trámites sexan precisas para a mellor execución do acordado. Intervención, señora González. Nada, no mesmo sentido. Señora Martínez. Igual, no mesmo sentido. Moi ben. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor? Pois queda aprobada a proposta por unanimidade. Como mocións de urxencia, nos falamos cos membros que estiveron na comisión informativa sobre a posibilidade de facer unha declaración institucional. Demos unha proposta. A esa proposta fixo algunhas aportacións ao Grupo Socialista que incorporamos a proposta e la traemos aquí coa idea, se considerades de aprobar a urxencia, aprobala como declaración institucional, se o considerades así. Teríamos que votar Hai máis copias. a urxencia e teríamos que votar a propia declaración. Sí. Votamos a urxencia, queredes, xa? Votos a favor da urxencia, entonces? Grupo Socialista, Grupo de BNG e abstense o señor Quintero. Abstense co señor Quintero. Paso entonces a ler a proposta, vale? O próximo 8 de marzo de 2022, Día Internacional da Muller, moi marcado polo que agardamos sexa o fin da pandemia e polo lema escollido pola Organización das Nacións Unidas, Igualdade de Xénero hoxe para un mañá sostible, co obxectivo de recoñecer a contribución das mulleres e das nenas de todo o mundo que están liderando os esforzos ante o cambio climático para construir un futuro máis sostible. A recente pandemia puxo de manifesto as fortalezas deste país, pero tamén as debilidades do noso sistema de benestar e as desigualdades que aínda existen en traballos como cuidado doméstico. Consideramos necesario asegurar o benestar integral de todas as mulleres e avanzar noutras políticas de cohesión social e dinamización demográfica a través de medidas favorecedoras da plena igualdade e con perspectiva de xénero como reto irrenunciable. Non pode existir unha verdadeira recuperación se non se garante a igualdade que debe estar presente de xeito transversal en todas as políticas de recuperación e sinadamente no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia Europeo. No benestar das persoas conflúen unha serie de variables que operan de xeito interrelacionado. Por iso, como establece a Organización Mundial da Saúde, a saúde debe abordarse desde un enfoque integral que considere os factores biolóxicos, pero tamén os factores sociais e psicolóxicos. En este sentido, o xénero constitúe un factor determinante en tanto que o benestar e a calidade de vida das persoas se ven determinados polas distintas posicións, roles sociais, dereitos e particularmente polos dereitos laborais e salariais. Debemos loitar por políticas públicas que combatan a precariedade no emprego das mulleres. Debemos impulsar unha axenda europea que fortaleza as políticas de igualdade de xénero e, en especial, a defensa dos dereitos sexuais e reproductivos e a suficiencia dos recursos que combatan unha violencia machista que non cesa. Recoñecemos, nese sentido, os avances dos gobernos local, autonómico, estatal e europeo e reclamamos que se redobren os esforzos para acadar unha igualdade real e efectiva,
para seguir contribuindo a unha mellor calidade de vida das mulleres galegas, que se consoliden os recursos de atención ás mulleres, tanto para a atención aos problemas de saúde prevalentes na poboación femenina, como aqueles asociados aos dereitos relacionados coa saúde sexual e reproductiva e coa maternidade. Así, as administracións públicas debemos seguir desenvolvendo políticas específicas dirixidas a mulleres en situación de dificultade ou especial vulnerabilidade. Debemos ofrecer unha saída e unha resposta eficaz ás mulleres vítimas de injustizas e abusos. Debemos valorar os avances acadados gracias en moitas ocasións aos movementos feministas, pero debemos traballar fronte a quen menospreza e amenaza as mulleres e os seus dereitos. Para acabar con todas as brechas de xénero que se identifican en numerosos informes internacionais, debe haber unha resposta de continuidade a través da organización de campañas de concienciación social e de outras actividades de sensibilización e posta en marcha de medidas en favor da igualdade real e efectiva de mulleres e homes en todos os ámbitos. E para iso é fundamental que exista un compromiso rotundo dos partidos políticos, das organizacións sindicais, das administracións e institucións e de todas as asociacións en xeral, que abarque actuacións coordinadas e proactivas neste sentido desde a mocidade ata as persoas de maior idade. Procuremos unha sociedade na que impere o modelo coeducativo enfocado á ruptura dos estereotipos de xénero, así como valores como respecto á igualdade e á diversidade. É o momento de sumar esforzos e seguir traballando conxuntamente para conseguir que a igualdade sexa unha realidade instaurada nos 365 días do ano. Mentres, seguiremos traballando pola conquista e defensa dos dereitos das mulleres e berramos viva o 8 de marzo, viva a loita das mulleres. Como decía, esta proposta xa recolle as aportacións que fixo o Grupo Socialista. Intervencións? Bueno, pois iso, que nos puxemos o noso graniño de area aí, en esta declaración institucional, parecíanos que estaba un pouco coxa, e quixemos facer a nosa aportación, porque parecenos moi importante non só a celebración do Día Internacional da Muller, sino que ao final que todos nos concienciemos, tanto homes como mulleres, da necesidade que existe de que se siga avanzando en este sentido, e creemos que, bueno, que quedou ben, que estamos de acordo como quedou, e que sí, que ímos a votar. Moitas gracias, señora Martínez. Nada, nós tamén estamos a favor da declaración, simplemente nada, que non quede en papel mollado e que se sigan facendo campañas de concienciación e, bueno, pues que o Concello sexa neste sentido un factor activo para conseguir o que plasma o papel, que sexa unha realidade a igualdade. Moitas gracias. Señora Alfonso. Bueno, se non acudimos á comisión informativa é porque non podemos a esa hora, non é porque non nos apeteza, e é unha mágoa que non nos enviara un borrador que tamén faríamos aportacións. De todas formas, todo o que sea na loita contra a igualdade nos parece ben, estamos por ela, demostrámoslo así sempre, e, por lo tanto, nos parece ben. A min, polo menos, me parece ben que vaya como declaración institucional, como manifesto. Nada, non digo, sí, está ben, non digo máis. Non vai engadir. Bueno, pois, como digo, a programación do Día da Muller, bueno, este ano non leva como ano pasado, que se fixeron diversas actuacións nos centros educativos porque xa tiñan moita saturación de actividades, e hai, bueno, teatro, contacontos dirixidos pois a rapaces para traballando o tema da igualdade e o tema da equiparación entre homens e mulleres. Tamén este ano vamos solicitar a subvención da Xunta de Galicia para vítimas de violencia de xénero para poder, bueno, contribuir a paliar a situación de algunhas das mulleres do Concello que se topan en estas circunstancias, e convídovos unha vez máis pois a participar nos actos que están programados. Pasamos entonces a votar a declaración. Votos a favor. Bueno, pois queda aprobada a moción, leeremosla na concentración, vale, o día 8. Algúnha outra moción de urxencia? Si, nós temos unha, queríamola meter como moción ordinaria para que entrara
na orde do día do pleno, pero, bueno, como son aínda novata, non contei. Sí, as miñas desculpas, entón... É sobre a mancomunidade do Cerro do Barbanza, que, bueno, como todas saben, no vindeiro ano remata a concesión e ainda non están os pregos para a nova licitación. Entón, o que se pide basicamente é formalmente a presidencia da mancomunidade, unha convocatoria da asamblea que está... Sí, señora Martínez, ten que pedir a justificación sí, perdón. inicialmente. Vale. Temos que votar a urxencia. Sí, bueno, no, era... que a urxencia justifica con esa... Sí, exacto, perdón. Nada, no, estamos aquí todos para aprender. Intervención sobre a urxencia? Nada, parecenos que todo o que sea mellorar que está ben, nós non temos problema que se leve por urxencia. Xa dixo cal era o motivo polo cal non o meteu de forma ordinaria e nós non nos imos opoñer. Moi ben. A min tamén me vale a xustificación da urxencia. Señora Salvador? Sí, sí. Señor Quintela? Sin opinar, me parece ben que votamos sobre isto. Bueno, nós tampouco temos ningún problema en votar a urxencia. O que sí me gustaría comentar é que, bueno, nos falamos con certa frecuencia coa presidencia da mancomunidade por as distintas problemáticas que se van planteando e o que nos transmite é que, bueno, a secretaria que se acaba de incorporar, creo que foi no mes de novembro, pois xa, digamos que está un pouco xa ao tanto do que é a xestión diaria, ordinaria da mancomunidade, que ten intención de convocar en breve os órganos da mancomunidade e, bueno, sendo coñecedores, creo que todos, das dificultades e da falta de recursos humanos e técnicos na mancomunidade, eu daríalle un voto de confianza á presidencia da mancomunidade e deixaría a moción encima da mesa para o próximo pleno se non se produce a convocatoria que nos anunciaron, pero queda a súa discrecionalidade se quere seguir presentando para a moción por urxencia ou... Sí, a ver, todo o que sexa mostrar o apoio dende este Concello á mancomunidade, que ao final temos unha responsabilidade o ser membros, pois é importante, e malia que, bueno, pois entendemos que se acaba de incorporar e demais, pero nunca está de máis solicitalo e que isto non se quede e se vai alongando no tempo, que 2023 está a volta da esquina. Señora González? Nada, nós non... A ver, nós, si o compromiso do presidente da mancomunidade, que é o alcalde Carnota, non? Bueno, si o compromiso, si se comprometeu a convocar a asamblea, nós esperamos perfectamente porque creemos que si o di van a facer. Bueno, tamén o creo. A ver, claro. Creo que foi hai 15 días ou 10 días que falei con el, que me comentou, bueno, porque nós tamén estamos interesados en que se convoquen os órganos e que se tomen decisións, e o que me comentou foi eso, que, bueno, que a secretaria agora xa estaba un pouco máis o tanto e que pensaba convocalo en breve. Eu non podo dar unha data porque non me dou tampouco, pero, bueno, si queremos darlle ese voto de confianza, pois deixaríamola para o pleno ordinario que ven, e se non, pois tratámola hoxe aquí. Por nós, si, nós non vamos a dubidar da palabra do alcalde Carnota. Bueno, a moción presenta o BNG, entón eu creo que a decisión que a debe de tomar o BNG si a retira ou non. De todas formas, eu creo que calquera acción que implique avanzar na solución deste gran problema, que ademais está a piques de rematar o contrato e o tempo vai pasando e a situación sigue igual, sin avanzar nada, creo que calquera actuación que vaya no sentido de resolver ese problema que é boa e benvida. Pero, insisto, eu creo que a decisión que debe tomar o BNG que é quen presenta a moción e, por lo tanto... Sí, bueno, terá que tomar ela se querer deixala ou mantela ou retirala, pero en calquera caso a urxencia temos que votar todos. Señora Salvade? Sí, de todas formas, non deixa de ser solicitar. Quero dicir, para esa reunión que teña, pois xa leva solicitudes, recados, polo menos deste Concello, non o vexo mal. Moi ben, señor Quintela?
Eu non dubido na palabra de ninguén hasta que me demostre o contrario, pero bueno, tampouco me parece mal que se debata sobre isto. Ademais, é simplemente solicitar formalmente ao presidente, neste caso, de que engada uns puntos na orden do día. Moi ben. Señora Martínez? Non imos retirar, Moi ben, pois pasamos entonces a votar a urxencia, votos a favor da urxencia. Que se aproba esa urxencia por unanimidade. Pode agora ler ou explicar a moción. Vale, vou dar lectura entón. Ao Pleno do Concello de Muros, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón ao Pleno do Concello de Muros a seguinte moción para o seu debate e aprobación se procede. Exposición de motivos. No vindeiro ano 2023 remata o prazo de concesión a empresa concesionaria da Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza e da planta de tratamento de residuos que a mesma ten no lugar de Serbia, en Lousame, sen que a día de hoxe se teñan elaborados os pregos para unha nova licitación de explotación da mesma. Esta situación pon en risco tanto a continuidade da planta como o futuro dos postos de traballo que xera, onde é necesario recalcar que na actualidade representa unha das entidades que dá traballo a máis persoas na nosa contorna. É ben coñecida a aposta do BNG polo sistema de tratamento de residuos do complexo medioambiental de Serbia, en contraposición co modelo de incineración e soterramento dos residuos de Sogama. Tanto a Lei de Residuos de Galicia como o proxecto de Real Decreto de Envases e Residuos coinciden en establecer os mesmos obxectivos de reciclaxe que deberían alcanzarse antes de finais de 2025 e que son do 50% para os plásticos e aluminios e do 70% para metais ferrosos. As directrices da Comisión Europea en canto ao tratamento dos residuos e os obxectivos de reciclaxe, reutilización e reducción fixados por Bruxelas para o ano 2030 establecen unha taxa de reciclaxe e recuperación incluindo a compostaxe superior ao 60%. Fronte a esta situación é indispensable fortalecer a Mancomunidade Serra do Barbanza e dotala dos medios precisos para permitir que poida seguir desenvolvendo a súa función, conservar os postos de traballo xerados e optimizar e mellorar o proceso adaptando a normativa e así acadar os obxectivos marcados, fronte a outros modelos que incumpren reiteradamente as recomendacións feitas pola Comisión Europea neste senso. É responsabilidade de todas as entidades que formamos parte da mancomunidade velar polos intereses da mesma e polo benestar e estabilidade das persoas traballadoras, actuando con rapidez para poder resolver as problemáticas que ten a planta a fin de que poda seguir prestando un servicio de recollida e tratamento do lixo de proximidade sustentável e medioambientalmente idóneo. É por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Solicitar formalmente a Presidencia da Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza a convocatoria dunha Asamblea Xeral con carácter de urxencia e coa inclusión como mínimo dos seguintes puntos. Solicitar formalmente a Deputación da Coruña a posibilidade de colaborar na elaboración dun estudo sobre a actual situación financeira da mancomunidade, así como da posible viabilidade doutros concellos que poidan valorar a súa adhesión á mancomunidade. Solicitar formalmente a Deputación de Coruña os medios técnicos precisos para a colaboración xunto co persoal da mancomunidade na elaboración dos pregos de condicións para unha nova licitación de cara á próxima caducidade do contrato coa empresa adxudicataria. Solicitar formalmente a Deputación da Coruña dunha subvención para a adquisición dunha pala volteadora. Os presentes acordos serán remitidos ás presidencias da Mancomunidade Serra do Barbanza así como a Deputación da Coruña. Nada, a moción está bastante ben explicada en sí, preocúpanos bastante que remate a concesión e que ainda non sarían os pregos para unha nova licitación e todo o que sexa favorecer que esta mancomunidade de concellos siga adiante, incluso que se poida ampliar como hai o PON, é necesario porque ao final estamos falando de postos de traballos para o noso concello, para toda a contorna, ademais dun servicio que actualmente é do mellor que se pode optar aquí dentro da Galiza, nada máis. Moi ben, gracias. Señora González? Bueno, nos queremos facer unha adenda á moción, se lle parece ben a representante do BNG, porque non entendemos por que as peticións son exclusivamente a Deputación da Coruña. Nos queríamos que se fixera constar que se solicite formalmente a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia non ven por ningún lado aquí.
Entón, queríamos saber se estaría de acordo en pedir non solamente a Diputación, sino tamén a Xunta de Galicia. En todos os puntos, entendo. Claro. Polo menos, podo responder? E que quero saber Ten que para... admitir a emenda ou non? Vale, que polo menos o da pala volteadora intentouse cos orzamentos, non se conseguiu, entendemos que é bastante máis fácil pedirlle a Diputación da Coruña, pero nós totalmente de acordo de reclamarlo tamén a Xunta de Galicia. Non hai problema ningún. Adendádelo aí, sí. Sí, Añádelo, vale. Bien. Pois nós non temos ningún inconvinte en votar a favor a moción do BNG porque somos conscientes de que efectivamente é imprescindible a axuda das institucións para poder manter a mancomunidade, a nosa mancomunidade que ao final montámola ou creámola entre todos os concellos da arredor, pese a que despois se incluíron outros concellos a maiores. A nos parecíanos raro a solicitud solamente da Diputación da Coruña, cando en realidade quen tuvo moito que ver na creación e no mantenimento da mancomunidade de Concello Serra de Barbanza foi a Diputación da Coruña, porque sempre está, e non quero dicir con isto que sexa dabondo, que nunca é bastante que as necesidades que ten ahora mesmo a mancomunidade. Pero preguntando na Deputación da Coruña, porque nos sorprendía moito que a moción do BNG solamente lle solicitara a Deputación da Coruña, creíamos que era porque ou non tiñan coñecemento, que creo que ese é o motivo, ou non sabíamos por que solamente se preguntaba a Deputación da Coruña, porque nós tiñamos constancia de que a Deputación sempre apoiou a mancomunidade, o sea, cree en ela e apoiouna económicamente. De feito, traemos aquí unha relación de presupostos e de achegas que fixo a Deputación da Coruña a favor da Mancomunidade de Serra do Barbanza, como é a creación da páxina web, a adquisición de 2 vehículos, ou unha axuda para a concesión de servicio público de xestión da Mancomunidade, a adecuación das dependencias para albergar os arquivos xerais da Mancomunidade, un equipamento ofimático, unha adquisición dun escáner, a creación da páxina web, habilitación de equipamento e dependencias da Mancomunidade, adquisición dun camión recolledor, compactador, programa de consolidación, adquisición de outro camión recolector compactador e realización dunha auditoría, campaña de sensibilización, aparte de un montón de outras que non vou ler agora. E aparte deso, a Diputación da Coruña ten firmado un convenio de colaboración ca Mancomunidade donde no último convenio adquiríronse dous recolectores bicopartimentados e un recolector de caixa estreita, en total con unha cuantía de 531.000 euros. Por eso, nós non entendíamos por que esa solicitud directa, que me parece ben, e creo que sí hai que seguir solicitando, pero tanto a Diputación como a Xunta de Galicia, porque sí que non temos datos das aportacións, as achegas que fixo a Mancomunidade a Xunta de Galicia. Nos temos porque sabemos que a Xunta de Galicia non aposta pola Mancomunidade. E con respecto ao dos pregos, a nos constanos que, lóxicamente, a estas alturas os pregos non están rematados, pero que sí se iniciaron, e xa non solamente en esta ocasión, porque, como sabedes, os problemas que ten a Mancomunidade xa veñen de máis atrás, e en máis dunha ocasión estúvose a piques de renovar esos pregos e volver a iniciar esa licitación, co cal existen pregos que ao mellor a estas alturas non se adecuan perfectamente ás necesidades de uso da Mancomunidade, pero bueno, sabemos que non están no momento cero, o sea, que non están sin iniciar esos pregos. Entón, desde o Grupo Socialista vamos a apoiar esta moción e, efectivamente, queremos que se solicite a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia. E tamén creemos que esa convocatoria que piden aquí, que se o alcalde de Carnota
di que a vai a convocar, eu seguro que en próximos días temos a noticia da convocatoria desa reunión de Mancomunidade. Moi ben, señora Alfonso. Sí, ben, eu tamén votaba en falta na moción a solicitude de cara á Xunta de Galicia, independentemente de que se lle pida á Diputación. E por unha vez coincido coa portavoz do Grupo Socialista plenamente, ademais. Constame que a Diputación da Coruña ten colaborado coa Mancomunidade de Concellos en moitas ocasións, máis alá das subvencións ás que pode concurrir calquera, algo que se limitou, polo que eu sei, a Xunta de Galicia, que se limita a darlle as subvencións á Mancomunidade de concurrencia competitiva cando así as gana. É dicir, non hai ningunha aposta clara da Xunta de Galicia, polo menos dende que eu sei e estou neste mundo da política local, que xa son uns cuantos anos, non hai ningunha aposta en firme da Xunta de Galicia pola Mancomunidade de Concellos de Serra do Barbanza. Ningunha. Insisto, máis alá das subvencións que pode solicitar calquera concello, calquera outra mancomunidade. Non hai ningunha aposta clara. Co cal, unha vez que se inclúe tamén aquí a solicitude a Xunta de Galicia, pois me parece moitísimo mellor aínda a moción. Eu tamén teño confianza en que o alcalde de Carnota, que é o tal presidente, convoque os órganos da mancomunidade, pero ainda así creo que non está de máis defender esta moción e debatela e votala, e agardo que saia aprobada para que inclúa na convocatoria deses órganos estes puntos que aquí relata a moción, o BNG nesta moción, e que van a incluir agora, afortunadamente, tamén a Xunta de Galicia e non só a Diputación. Señora Samade. Nada máis que engadir. Señor Quintana. Sí, só unha cousiña. O alcalde de Carnota ten unha pataca quente na mesa que mete medo. E desde aquí todo o meu apoio neste ano que ten como presidente da Mancomunidade, e a ver se consigue tirar para adiante. E me parece moi ben que lle pida toda a axuda posible á Diputación, porque é quen presta a colaboración. Moi ben, pois nos engadiríamos tamén un punto a esta moción, e sería solicitar á Mancomunidade de Concellos de Serra de Barbanza que se manteñan os puntos de recollida no Concello de Muros, se repoñan os contenedores que precisan e se coloque un novo punto no parque empresarial que levamos pedindo desde fai xa bastante tempo. Non vou entrar nunha guerra de números sobre as aportacións. A mí me consta que a Xunta, a través do Fondo de Compensación Ambiental, fai unhas aportacións anuais de alrededor de 200.000 euros á Mancomunidade. A aportación que facía referencia a señora González foi unha aportación puntual que se fixo un ano. Tamén me consta que está solicitada outra axuda para a adquisición de equipamento, de camións e de contenedores, e esperemos pois que polo ben de todos que saia adiante. Admite a nosa emenda de adición? Sí, sí. Entonces pasamos a votar a proposta incluindo a Xunta de Galicia e incluindo este punto de solicitar á Mancomunidade de Concellos Serra de Barbanza que se manteñan os puntos de recollida no Concello de Muros, porque nos quixeron suprimir nada menos que 14 puntos, se repoñan os contenedores que o precisan e se coloque un novo punto no parque empresarial. Ben, pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor? E queda aprobada por unanimidade. Damos conta das resolucións da Alcaldía número 1 do 3 de xaneiro ata o número 111 do 31 de xaneiro e das Xuntas de Goberno Local números 1 e 2 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención. Rogos e preguntas, señora González. Bueno, na acta da Xunta de Goberno Local do 21 de xaneiro veñen os pagos de horas extraordinarias do personal, tanto laboral como funcionario. E vemos que hai algún que é verdad que consta o informe favorable de intervención, pero hai algún que fixo 80 horas. Tanto a policía local como traballadores e asistente a domicilio e tal. Nos queremos rogarlle desde aquí que isto é un claro exemplo de que o Concello de Muros necesita actualizar o cuadro de persoal e que con estes cartos sí que somos capaces de crear plazas de
de traballadores, e isto sería bo tanto para a creación de emprego como para que a xente, que temos constancia que están algúns deles moi cansados, porque non se pode facer esta cantidad de horas. Entonces, nós, cando apoiamos os presupostos deste Concello, xa manifestamos que queríamos que se crearan determinadas plazas, entre elas Policía Local, asistencia a domicilio e tal. E non conseguimos que ese punto se fixera constar no presuposto local. O que se aproba é unha bolsa de horas, non se aproban horas extraordinarias. Bueno, pero esa bolsa de horas, hai algún que está cobrando 2.500 euros por encima do soldo. Pero isto é unha autorización, digamos, a retención do crédito por si esas horas se chegaran a facer. Non é que se estén pagando, vale? De todas formas, sí que é verdad que ahora mesmo temos que afrontar o proceso de consolidación de emprego e que estamos traballando nelo, vale? Vale, eu non digo que a ver, nós, o Grupo Socialista, non nos opoñemos a que se pague o que se teña que pagar pola xente que está traballando, senón que esa bolsa que están facendo é un exemplo claro de que fai falta persoal no Concello de Muros. Sí, esta bolsa, me gustaría explicarlo porque creo que non se está entendendo moi ben, é unha bolsa que se fai en previsión de que teñamos que tirar da xente para determinadas actuacións. Algúnas sabemos que sí, que se van a facer, porque son eventos preprogramados, digamos, pois as triatlón, o duatlón, a carreira da piscina, determinados eventos nos que sabemos que a xente vai ter que necesariamente traballar fora do seu horario, e outras son horas que se prevé que se fai a retención de crédito para poder abonalas se se tuveran que facer porque xurxira algún problema de atascos ou de algunha cuestión que teñamos que chamar a xente para que traballe fora do seu horario. Levámoslo facendo xa desde que nós estamos aquí neste goberno, porque había, non sei se recorda, pero que tuvemos que aprobar un recoñecemento extrajudicial de crédito nada máis chegar para pagar as horas a xente que levaba sin cobrar bastante tempo, e o facemos, digamos, con carácter preventivo para que se chegado o momento de que a xente teña que facer as horas se lle podan abonar sin ter que recurrir a ese instrumento de recoñecemento extrajudicial de crédito. Moi ben, vímolo e aplaudimos ese punto porque foi algo do que nós estuvemos na legislatura anterior machacando en que esa cantidade de demandas que lle puxeron o goberno anterior por a súa mala xestión e porque a xente estaba sin cobrar. Entonces, nós somos conscientes e vémolo día a día de que se está tratando de solventar ese problema. E máis, vemos que están pagando os trienios, vímolo na documentación, e queremos porque agora, que pasa? Empezamos a comparar e a xente que cobra, eu ainda non cobrei, outro cobreu, entonces pediríamos outro rogo de que axilicen o pago deses trienios. Vemos que hai unha subvención de Agader, unha subvención de 19.987 para un camiño de Miraflores. Fíxose algo, vais a facer? É unha solicitude. É unha solicitude. E para que parte é esta? Pois é para o trozo que quedaría cara ao lado dereito, digamos, sabedes que o proxecto que aprobamos para o POS, digamos que a vía principal, máis as curvas, os muros, a parte que vai hacia a esquerda, e queda, tamén hai un trociño que vai cara a dereita, pero queda un trozo para conectar ca pista que fixemos o ano pasado por atrás, e quedaría pois eso comunicado con Louro. É para a parte da lá. É hacia a parte da lá, digamos. Vale, pero nos queríamos rogar tamén que, se se concede, ojalá nos concedan esta subvención, que hai un tramo pequeniño que queda, que usa moito a xente que vive aí no grupiño de Miraflores, que entra pasado o pabellón, pola parte de atrás, é un tramo de, pode ser 200 metros ou algo así, que ahora mesmo está moi mal estado, e a xente sube por aí cos seus coches. Si, aí fixemos un arrancho fai pouco dun muro que estaba... Pero está mal, Bueno, fixemos un arrancho dun muro que estaba caendo, pero... Vale, entonces gustaríanos que, si se pode, se incluir ese trozo tamén. Bien. Vimos que hai algún parte de decretos que chegan incompletos, chega o resolve e non chega a última parte de atrás. Ou polo menos en papel, no que levamos nós. Pode ser 2 ou 3, para que o revisen e vexen que... Pode ser un problema de impresión. Sí, un problema de impresión. Ben, e depois queremos decir
que as obras que están, que hai bastantes obras ahora mismo sin licitar. Está a segunda fase da Velleira, está sin licitar. A Cruz da Pedra está sin licitar. O Colexio de Portugalete, o aparcamento que se vai facer no Colexio de Portugalete, está sin licitar. Detrás da costa, o mesmo. A obra desa horta, tamén. E a mellora do... Esta non a sei seguro, pero a min dime que sí. A mellora do camiño de Ventoso da Velleira, que está tamén sin licitar. Hombre, o proceso de licitación está iniciado. Están iniciados. Pero por que tardan tanto? Porque isto é do ano pasado. Por que tardan tanto? Sí. Pois porque usted saberá que o proceso de contratación, que é bastante largo, depende, hai uns plazos que hai que respetalos e temos que asumilos. Concretamente, a de Ventosos e detrás da costa, adxudicámolas mañán en Xunta de Goberno. Mañán? Sí. Esta mañán ou mañán? Mañán. Temos mañán en Xunta de Goberno. Vale. Hai outras que o proceso de licitación está feito porque non é un proceso de contrato menor, que en concreto a de Cruz da Pedra, vale? Esa está feita tamén, pendente de algunha documentación. Os procesos están iniciados. En algúns casos pois tardan os permisos, tardan a veces as empresas en aportar a documentación, a maioría das empresas teñen que xustificar as baixas, hai que darlle os plazos, son 15 días hábiles para unha cousa, 15 días hábiles para outra cousa, e se fan eternos. Levamos moito tempo protestando, porque non acabamos de entender como é posible que un proceso de licitación dure bastante máis que o que é a propia obra, pero non é un tema que podamos abañar aquí desde o Concello. Isto xa é un tema que se detectou cando se aprobou a Lei de Contratos e creo que é unha queixa generalizada de todas as corporacións municipais que nos vemos pois que tardamos a veces un ano en tramitar un procedimento de contratación por permisos, por distintos plazos que hai que cumplir para obras que levan 60 días de execución. O cal non ten moito xeito e ademais na actualidade, no momento actual no que os precios cambian de un día para outro, pois nos encontramos en moitos casos que cando chegamos a hora de adxudicar as obras os precios están moi desfasados. Bueno, nos non decimos nada con respecto a eso, se nos di que están iniciados, válenos. Ahora, con respecto ás obras que acabamos de decir aquí, ninguna delas está pendiente de un permiso sectorial, porque son todas, ninguna está en costas, nin... Estou dicindo que dúas das que mencionou se adxudican mañán, outra tamén está para adxudicar e as outras, bueno, a fase da Velleira pois necesita permisos sectoriais e casi todas necesitan o permiso de costas ou de medio ambiente ou de patrimonio, casi todas teñen algunha afectación sectorial. Bueno, pois se nos din que están en trámite, que se están adxudicando, ben, pero parécenos moito tempo. A nós tamén. Queixámonos de que nos parece moito tempo. A nós tamén nos parece moito tempo. En ocasións, a verdade, que se fai o procedimento largo. E logo, queremos facer un rogo, que é unha petición a gritos, e parecenemos moi raro que vostedes non se enteren, ou que non lle dixeran, de a obra que se fixo aí na entrada no casco, na entrada aquí, ese tramiño de obra, eu creo que se queixaron todos os veciños que viven e os que están fora, que teñen casa ali, porque eu fui a ver e, bueno, que entendo eu, por encima, que non entendo nada, pero a colocación da pedra, da tapacuña, está moi mal colocada porque tropezase ao camiñar, fai pozas e despois as tapas, esas son as queixas dos veciños que eu fui a mirar e efectivamente as tapas que se puxeron dos sumidoiros ou dos suministros que van por debaixo, están todas, bailan todas, e a alcantarilla que se puxo diante da calle ancha, esa alcantarilla agora fai máis poza que antes. O sea, non desagua. Non sei o que fixeron debaixo, pero antes desaguaba, estaba rota a pedra polos lados. Desaguaba que estaba fundida. O millor colaba máis a agua, pero eu non entendo que se invertimos nunha obra que non funcione. E aí a agua pode haber, cando se chove un día, que se non chove se fai falta alcantarilla, pero se chove, aí hai unha poza de agua, que non houve nunca. Entonces, a petición é, rogámoslle
que mentre non se usaren todas esas deficiencias, que non lle dé a empresa por entregada a obra. Senón, A obra ainda non está entregada, Vale. a tapacuña é irregular, non é lousa de pedra, non queda absolutamente plana, vale? Bueno, hai algunha cousa que se pode mellorar, revisaremos o tema das aguas, a verdade é que como non chove moito, pois non se pode apreciar moito, revisaremos esas cuestións que plantea, pero bueno, a irregularidade da pedra creo que é coñecida por todos porque é tapacuña, non é lousa de pedra. nadie se lle queixou. Nós mesmos vamos ali con bastante frecuencia e estamos bastante encima da empresa Pero os veciños, para mellorar os as veciños cuestións. non viñeron a queixar. Non? Tocaron a mí todos, non? Moi ben, nada algunha máis. cuestión máis? Gracias. Nada máis, gracias. Señora Martínez? No pleno anterior preguntábamos polos permisos bueno, se tiña conhecemento o goberno de que se estaban a instalar paneis fotovoltaicos na Creba. E a acta recolle que a señora alcaldesa vai preguntar polo tema. Pois a verdad é que non, pois se me pasou. Me acordeime, pero despois surgiron moitas cousas e se me pasou, pero bueno, preguntarei e lle daremos cumplida a información se pode ser mañá, vale? De todas formas, entendo que xa das demandas históricas do BNG a que lle queda pois é a da Creba, porque a antena, en principio, parece que a solución que se lle dou está funcionando, o poste de Bentín tamén está solucionado e Bueno, pero a histórica queda ya da Creba. A historia faise día a día, así que non se preocupe. Despois queríamos preguntar por como está o tema do terreo ao lado da escola infantil de Tal para incorporalo e ampliar o patio. Pois estamos ahora mismo no procedimento de segregación da parcela. Tempo estimado, algunha... Bueno, en principio chegamos a un acordo co arzobispado, temos que facer o procedimento de segregación, que é un procedimento administrativo que ten, bueno, o seu tempo e os seus informes, e estamos traballando en eso. Non lle podo decir unha fecha, nos temos os primeiros interesados en que se faga canto antes, polo tanto, pois facémolo con toda a diligencia que podemos, vale? Home, sería interesante antes de que se xubilara a profesora que hai ali, porque, bueno, todos sabemos que ten todas as papeletas para que se peche ese colexio. E agora traemos uns rogos, xa lle rogamos no pleno anterior polas fechancas do Vilar na Velleira, demándanos os veciños que estánse danando bastante os coches ao pasar por ali, por favor, que non máis pronto posible que se arranxe. Basicamente o que nos dixeron é que se iba a pagar o Concello os danos que está provocando esa fochanca. As beirarrúas de baño a Boa Vista están bastante destrozadas, rogamos que se arranxen, é ben coñecido que por aí pasea moita xente. De baño a Boa Vista? Sí, de baño a Boa Vista, sí. E por último, rogamos ao Concello que intente iniciar os trámites para poñer unha marquesiña en Tal, na parada tanto do autobús de liña como do colexio que hai en frente ao Barcaxuco. Entendemos que... Xa os iniciamos, bueno, estupendo. Nada máis. Gracias. Señora Alfonso. Sí, quería preguntar como van os traballos de elaboración da RPT. Pois tuvemos xa, como lle dixen, creo, unha primeira reunión e temos outra semana que ven. Son reunións de traballo internas. De momento ainda non empezamos a traballar ca mesa. Estamos na parte técnica interna. Vale. Non houve reunións coa mesa de persoal? Non, bueno, son conocedores da situación, do que estamos facendo, pero de momento ainda temos que ir, digamos, un pouco ordenadamente, damoslle prioridade ao tema da consolidación, porque hai que facelo antes do 30 de xuño, e paralelamente vamos traballando en esa outra parte. Ben, bueno, é un rogo sobre os vados provisionais que se conceden para persoas que están que son casos de dependencia, con problemas de dependencia.
Hai concellos, polo que me comentan en Carnota faise así, que se xestiona a concesión destes vados a través de informes de servicios sociais ou médicos, cando é por problemas de dependencia das persoas usuarias deses vados. E entón o rogo é se poden estudar a posibilidade de facelo así, en caso de que sea posible que se faga, igual que nos concellos de ao lado. E usted non conoce a ordenanza que se aplica en este caso? Leva vigente bastantes anos e xa se fai así. Faise con a xente que ten problemas de mobilidade, o acreditan coa documentación que teñen, sea por discapacidade ou por mobilidade, porque en moitos casos os problemas de mobilidade teñen a súa tarxeta e se está facendo así. A min o que me comentan é que non se está facendo así, polo menos en algún caso. Os que están concedidos era solicitar se pode facer así. En base á ordenanza que está en vigor, que é o que dispón. Ben, se xa está, genial. Se hai algún caso que non estea, como a mí me comentan, o rogo que veña a falar connosco e tratamos así. de buscar unha solución, non hai ningún problema. Ben, quería preguntar se están traballando tamén na sucesión dos contenedores de lixo. Xa de sempre, xa no noso goberno e en gobernos anteriores, había ese problema. Cando hai temporales, hai contenedores de lixo que acaban no medio da carretera. Ese é un dos proxectos que ten encomendados o Obradoiro de Emprego. Precisamente a proposta que se presentou no Obradoiro é a elaboración de un sistema de madeiras, que xa temos pedidos os permisos, a carreteras e todo eso, un sistema de suxección para os contenedores. En algúns sitios van ocultos con paneles de madeira, unhas paneles de madeira que se diseñou no seu momento, no día cando xa se pediu o Obradoiro. E en outros casos haberá que poñerlle simplemente unha suxección metálica, porque non hai moito espacio para poñelos. É un dos traballos que están elaborando, pero van con... Ben, había contenedores de lixo na Praza do Cristo, a portavoz do PSOE xa o solicitou en algún momento, eu pasei por ali, debe de haber aproximadamente 15 días, e non estaban os contenedores ali na Praza do Cristo, entón, preguntarlle se se van volver a poñer ali. Pois eran unhas pedras, de pé, para que quedaran así como resguardados ou disimulados, e entón preguntar se realmente se van volver. Por eso reclamamos a Mancomunidade en diversas ocasións a adquisición dos camións que podan entrar nos camiños que temos, e unha das subvencións que se presentou ahora da Mancomunidade precisamente a Xunta de Galicia para adquirir camións pequenos que podan non só prestar servicio nos sitios grandes, sino tamén prestar servicio nos sitios pequenos, porque hai problemas de accesibilidade en varios puntos. Por eso é o que comentaba antes, dos que nos quixeron suprimir, que tuvemos que pelear meses para que poder repoñer o servicio, pero hai algúns que ainda así non é fácil recolocar os contenedores nos sitios onde estaban. Neste punto en concreto non vexo moito problema en que vai ao camión pequeno que se adquiriu, ainda que non sea o pequeniño que había de sempre, porque non é un lugar onde haxa paso especialmente estreito. Digo da Praza do Cristo, outros lugares sí que hai pasos máis complicados, máis estreitiños, pero neste caso en concreto... Ás veces non é exclusivamente o paso, o acceso. Ás veces, e supoño que vostede o saberá ou recordará, a problemática vén dada porque hai outros vehículos aparcados nos espacios nos que os camións ten que utilizar para dar a volta ou para girar. Non é solamente a veces o problema do estreito que poda ser o acceso, pero estamos falando da Praza das dificultades de maniobrabilidade que teñen o camión en determinados espacios, aínda que en algúns sitios se tratou de pintar ou de sinalizar para que respeten o espacio necesario, pois non sempre se fai, e os condutores en ocasións asoman a cabeza, se ven que hai coches, pois xa ni siquiera entran. Estamos falando da Praza do Cristo. Eu cando fun era noitiña e non había ningún solo coche ali, ni uno. Non sei, a veces haberá, a veces non sei, a verdad. Como vai o proceso de recoñecemento do Camiño de Santiago por parte da Xunta de Patrimonio? Pois está presentado o estudio histórico e están en esa fase de análisis técnico da historicidade. E hai algunha actuación prevista ou estáse traballando na recuperación dos pasales da Salina de Esteiro?
Bueno, intentamos presentalo en distintas convocatorias que houbo de ideas, como unha especie de brainstorming que se pediu desde o Ministerio, desde a Xunta, desde varias entidades. Presentamos en distintas ocasións, sempre que tivemos ocasión. Unha das iniciativas que presentamos foi esa. De momento, bueno, todo o tema dos fondos Next Generation e todo isto está todo bastante no aire, ainda non se sabe moi ben como se van a adxudicar, nin quen os vai a xestionar, nin como parece que hai algunha aposta por este camiño en particular, pero de momento ainda non se concretou nin como, nin quen, nin cando. E, por último, cal é a razón de que non haxa comparsas este ano? A COVID, a situación de pandemia? A nosa intención inicial era facer o entroido, se se podía, como se fixo sempre, contra o desfile, cas comparsas cas distintas asociacións que participan. En xaneiro, a mediados de xaneiro, mediados finales de xaneiro, a situación empezouse a complicar a nivel sanitario. Os protocolos que se dictaron para o entroido facían moi dificultosa a realización do desfile como se viña facendo habitualmente, e aparte deso, pois falando con distintas das asociacións que participan, nos manifestaron que eles necesitaban uns tempos de preparación bastante largos, empezan a traballar na elaboración dos disfraces e na preparación dos bailes e dos desfiles pois en novembro, decembro, e vista como estaba a cousa naquelas datas, non lles daba moito tempo a facelo. Como digo, ademais, o protocolo sanitario que se marcou para o COVID, no caso de ese tipo de desfiles, era, nos obligaba a que a xente mantivera a distancia, que foran recintos cerrados, que si, unha serie de cousas que eran máis complexas, e visto que a xente pois tampouco tiña moi traballado o tema, porque a perspectiva era mala, decidimos, aínda así, facer o entroido como se podía, enfocámoslo un pouco cara ás festas infantiles por aquel compromiso que entendo que foi de toda a corporación, de que os rapaces, merecían tamén ter algúns eventos para eles, porque, foron os que casi que peor o pasaron xunto coa xente maior durante este tempo, e enfocámoslo un pouco pois cara ás festas infantiles para que os nenos tiveran a oportunidade de disfrutar do entroido. Hai tamén un acto máis aberto, libre, nesa carpa que está no Curro da Plaza, que vai quedar así aberta para que non haga problemas de ventilación nin de separación o sábado pola noite para a xente máis nova, con un disc jockey, unha actuación musical e iso, pero nun formato que permitise, ter espacio aberto, suficiente, distancia, e que estuvera ao aire libre. Nos xa nos gustaría que isto quedara atrás, ainda hoxe, vea as cifras esperando a que baixara de 100, pero ainda non, creo que estamos en 101, a 14 días. Pensaba que facía unha reflexión de que fai uns meses que falábamos de 100 persoas contagiadas a 14 días e nos parecía unha locura, e ahora mismo, nos parece casi que son poucas, porque vista a propagación rapidísima que tuvo esta última variante e o número elevadísimo de contagiados, pois relativizamos as cifras aí con certa facilidade, porque a situación así o requerí. Nada máis. Gracias. Señora Sambade. Sí, no tema da solicitude das marquesiñas que falaba antes, que contemplaron na porta do colexio, tense falado algunha vez, non sempre os pais están esperando a chuvia, non teñen onde abrigarse. Creo que xa o goberno anterior intentara poñer ali unha marquesina, non era fácil conseguir os permisos. De todas formas, unha marquesina do tamaño que habitualmente se pon ali non parece moi acaída porque é moi pequena,
para o volumen de rapaces que hai ali. Claro, que ali o mellor con un telladinho... Nós pensábamos nunha estructura pois similar a que ten o aparcamento de Eroski, unha cousa así, máis bonito, digamos. Pero en este momento estamos nun procedimento de desafectación de todo ese espacio para que Costas nos deixe desafectalo do dominio público marítimo porque toda esa parte está dentro do dominio público de Costas. Iniciamos un proceso de desafectación que é bastante farragoso a nivel administrativo de tramitar para que podamos despois dispoñer dos espacios sen ter que tramitar tanto permiso e tanta historia, porque a verdade é que solamente a obra de saneamento foi un rompedero de cabeza conseguir os permisos, e dado que é un espacio que é claramente de uso público, como é a mitad da escola e a vial que pasa por ali, pois iniciamos un proceso de desafectación que, como digo, é algo farragoso. Si vemos que tarda demasiado, pois intentaremos pedir permiso para poñer unha estrutura dese tipo, pero non é fácil. Sí, ainda que fora unha cousa provisional, de momento, mentras non... Porque a verdade é que solucionaría... Si, non, xa o estudiamos, pero bueno, unha marquesina das pequenas quedaba moi escasa ali. Entonces pensamos, nunha estrutura un poquinho máis en la que non estuvera cerrada polos lados, que dera máis cobertura, máis rapaces, e ali onde están os contenedores, por ali. Claro, sería ali, en ese lateral. O mellor non tanto para os rapaces como para as familias. Bueno, ainda que, este inverno, como non chove moito, de momento... Sí, este inverno non se nota moito, pero sí que estudiamos e barallamos distintas alternativas. Despois de moitas conversas con Costas, primeiro pedimos unha concesión, despois demoslle 1000 voltas e eles mesmos nos recomendaron que cambiáramos o procedimento para unha desafectación, pero é un procedimento bastante farragoso. En Santoque tamén facía falta unha marquesina. Os veciños de ali sí que teñen. En teñen... Santoque hai unha, ao lado do tanatorio, e a que estamos valorando é poñer outra enfrente. Xusto, esa. Sí, estamos en trámites para, pedindo os permisos a carreteras e buscando a forma de poñer un ali. Vale, logo sí que chegaronnos moitas queixas dos usuarios do obradoiro de emprego. Non teñen maquinaria, falta de madeira, os que están en carpintería... A verdade é que moitas, non sei que problema hai. Casi que non quero entrar aquí en público en esas consideracións, pero temos unha serie de alumnos que en vez de dedicarse ao que teñen que dedicarse, que formarse, pois se dedican a outras cousas e, hai algún... non teñen falta de nada, que eu sepa. O que lles coitei a máis teñen os equipos, o material e as maquinarias e o taller e todo eso, creo que en bastantes mellores condicións que noutras ocasións, pero, a xente que... hai xente que ten voluntad e quere aprender e hai xente que, que non ten tanta voluntad e quere, enrodar un pouco. A min o que me chegou foi todo o contrario, xente que teña ganas de aprender e que teñen as máquinas tapadas esperando a que veña alguén a arreglalas porque non... De feito, temos varios expedientes abertos por ausencias injustificadas, incumplimentos reiterados. Non quero entrar aquí moito detalle. Vale. Nada máis. Gracias, señor Quintana. Sí, unha pregunta só. Hai uns meses neste mesmo pleno, ante unha pregunta do Grupo Socialista, creo que foi, comentou que estaba tratando con Costas a reparación do Paseo de Louro, concretamente o que é o tramo de pasarela na zona do Espadanado. Hai algunha novedade? Como van os trámites? Pois nos interesámonos de forma periódica por esa reparación, vale? De feito, pedimos a Costas que se non o podían ou non o iban facer, que nos avisaran con tempo para tratar de buscarnos financiamento para facelo e de momento estamos á espera de que nos contesten a ese tema, porque queremos que antes de Semana Santa ou antes do verán, a ser posible, este reparado. Nada máis. Gracias.
Bueno, pois entonces, boas noites a todos e moitas gracias.